Detido no Porriño un home fuxido da xustiza hai 3 anos e cunha decena de ordes de busca por diferentes delitos. A policía localizouno cando circulaba en dirección contraria nun vehículo roubado e sen contar con carné. Tentou fuxir, pero arrestárono despois de bater contra un gardarraíl nunha persecución policial espectacular. Xa ingresou no cárcere da Lama. Todo comezou cando unha patrulla da Policía Local do Porriño viu un coche circulando en dirección contraria e sen luces. Trataron de darlle o alto e deuse a fuga, dando volta por diversas rúas do casco urbano, hasta que chegou a un cruce, unha intersección, que perdeu o control a alta velocidade que iba, golpeou contra unha vionda e aí lograron detelo. Foi unha espectacular persecución policial por diferentes rúas do concello. O detido non tiña permiso de circulación e conducía un coche roubado horas antes en Tui. E nunca obtuvo permiso de conducción, o vehículo fora roubado esa noite, o propio titular non se percatara hasta que a policía, 7 da mañán, chamouno para dicirlle que estaba o vehículo en Porriño, non daba crédito, dicía que non podía ser, que o vehículo estaba na súa vivenda, pero, bueno, foi levantar a persiana e se deu conta que lle faltaba o seu vehículo. O detido ten 36 anos e é natural do Porriño e un vello coñecido da Policía Local. Levaba 3 anos fuxido da xustiza e cunha decena de ordes de busca ás costas. Tamén é o suposto autor de roubos recentes en establecementos do Porriño. Constaballe 10 órdenes de detención de diferentes xulgados e tamén tiña un ingreso en prisión dictado polo xulgado penal número 1 de Pontevedra. Xa o tuveramos varias veces, xa estuvera en prisión máis de 2 anos, en prisión xa, e tiñamos constancia que a principio deste verán roubara presuntamente en diversos locales. De feito, nós o recoñecemos nas imaxes, pero para a presión policial, para tratar de telo, el marchouse para outro municipio, neste caso para Salvaterra. O detido xa ingresou no cárcere da Lama.